Disculpade si... o sea, vou tratar como de aclarar algunhas cousas ou, polo menos, propor algunhas cousas. Si non o consigo, quero dicir, si lío ou si meto conceptos ou palabras ou cosas un pouco disonantes, pois non é a intención, pero vamos a ver como sae. Efectivamente, estou vinculado a un proxecto que se chama Alga Laboratorio, que é un espacio pois de arte e tecnoloxía, basicamente, se podría definir, situado en Vigo, nas aforas de Vigo, por lo tanto, nun entorno urbano moi específico, no que, pois, bueno, como é a meirande parte de Vigo, pois, digamos que desparrama, non, dese xeito tan extraño, ao mesmo tempo tan espectacular, case, no que non se sabe cal é o límite do rural e cal é o límite do urbano, non? E como xogan estas dúas inercias, digamos. A maiores son filósofo e activista, ou así me considero, de algún xeito, entón, bueno, un pouco desde ese punto de vista vou tratar, pois, de facer algunhas cuestións, algunhas preguntas que a mí me parecían interesantes, non? Desde o punto de vista de Alga Laboratorio, como espacio de arte e creación, pois traballamos con novas tecnoloxías e un pouco que poderíamos definir como cultura digital, ¿no? E se a partir de aí xorden algunhas cuestións interesantes que son sobre todo como o ámbito da cultura digital, digamos, e tamén das novas tecnoloxías e tecnoloxías libres, hai unha vinculación moi curiosa e moi precisa tamén co que son as formas de vida tradicionais, non? Formas de vida antergas, sobre todo polo feito de que a forma de entender os recursos, poderíamos decir, non? É dicir, na cultura digital, na cultura libre, o que se ven entendendo por este ámbito, digamos, emerxente, aínda que tamén presente, non? Polo que nos toca viver, entendemos os recursos, bueno, sobre todo a irrupción do que ven sendo as licencias libres ou licencias abertas, non? É dicir, licencias de acceso ou uso dos recursos fronte ao que serían licencias propietarias, non? Non é tanto que me pertenza un recurso, como sabemos, sino como podo acceder a él, non? Aí, bueno, si todos máis ou menos coñecedes, ainda que se un pouco por riba, como funcionan os Creative Commons, por exemplo, ainda que hai máis tipos de licencias, estas o que delimitan é unha forma de acceder a un recurso, non? Pois eu o podo copiar, o podo modificar, o podo comercializar. E estos son liberdades que eu teño para a hora de acceder e compartir un recurso. Curiosamente, este tipo de licencias teñen que ver, pues, por exemplo, con protocolos que Fran, que, bueno, que non sei se está aquí ahora, pero que, por exemplo, co proxecto de Monte Noso tamén están tratando de explicitar e visibilizar que consisten en esas estruturas tamén tradicionais de xestión dos montes nas que, pois precisamente, hai unha tríada, ¿no?, de recursos, protocolos e comunidades de uso nas que precisamente os recursos se entenden como unha forma de acceder a eles, ¿no? O sea, a comunidade inteira posúe todo o que son os beneficios dese monte e o que hai son uns protocolos de acceso aos mesmos. Por lo tanto, é xa unha primeira coincidencia moi significativa, creo, de un emparellamento, dunha similitude, ¿no?, dun vencellamento bastante directo entre estes dous ámbitos, ¿no?, da cultura, un que parece moi pasado e outro que parece como moi de porvir, ¿no? E un pouco a idea era tratar de achegar e dar algunhas así suxerencias de como poder tratar de comprender estas cousas, ¿no? A maiores das licencias, sin embargo, bueno, sí, nada, simplemente eso, que as licencias serían un pouco ese aspecto relativamente secundario con respecto a este outro máis principal que consiste na tríada, ¿no?, e no feito de considerar o recurso como un uso e como un acceso, ¿no? Sobre todo me parecía que habería que constatar de algún xeito que facer fincapé no feito de como entender este novo espacio emerxente que xorde, ¿no? Todos e todas máis ou menos somos, bueno, conscientes de que estamos a viver pois unha nova época, un novo paradigma, poderíamos dicir, que, bueno, en concreto Pierre Levy, que es un filósofo, teórico, sociólogo destas cuestións, fala en concreto de espacios antropolóxicos, ¿no? Como poderíamos entender diferentes espacios antropolóxicos que se suceden. Claro, cando dicemos paradigma, bueno,
a repercusión da concepción que temos, pois, pode resultar un pouco como meramente mental, non? Parece que cambiamos un pouco as nosas estructuras mentais para comprender un pouco de outro xeito a realidade. E é máis ou menos isto. Quizáis con espacio antropolóxico que Pierre Levy nos quere dicer é que afecta de algún xeito a integridade do ser humano e as súas formas de vida e de produción tamén. Non só é unha forma diferente de entender a realidade, sino que a propia realidade muda e cambia, ¿no? E pasa a funcionar ou a sosterse en torno ao ser humano de outro xeito. El diferencia con outros espacios antropolóxicos que poderíamos chamar o da terra, o do territorio, o espacio das mercadorías e o espacio do saber, ¿no? Evidentemente, nos estaríamos situando neste espacio emerxente do saber. Como vos digo un pouco, a intención é ver en que medida este espacio do saber e do coñecemento está non solamente impregnado, sino que verdadeiramente ten o seu centro de gravidade no que verían sendo estas formas de vida máis tradicionais e antergas, ¿no? Pois, bueno, si ben o espacio, digamos, da Terra está caracterizado polos relatos, os rituais, os vellos como os anciáns, ¿no? Como esas persoas de referencia que nos narran os seus relatos, as súas historias cosmogónicas, pasaríamos polo territorio, que sería ese libro máis burocrático, ¿no? de xestión, de administración, e chegaríamos, digamos, o que sería pois un espacio máis de mundos virtuales, cinemapas, é dicir, un espacio no que tamén pasamos da estadística propia da época das mercadorías a un espacio de significación, ¿no? Que ten que ver, sobre todo, con todo o tema de como a día de hoxe estamos rodeados de información e como podemos relacionarnos con ela, ¿no? Evidentemente, a estadística pode ser un xeito de relacionarnos con esta información, pero non é o único, ¿no? En concreto, unha das disciplinas, digamos, emerxentes nese sentido é o que sería a minería de datos, ¿no? É dicir, como a partir, o sea, como non hai un campo preestablecido de información, ¿no? Que creo que como se considera estadística a información, bueno, pois primeiro se categoriza, digamos, un campo informacional, sino ao contrario, o propio campo informacional se xera na medida en que nos usamos a nosa interacción, ¿no? Na medida en que nos interaccionamos, imos xerando esas posibilidades de registro, ¿no? Esos arquivos de interacción e de clasificación, ¿no? da realidade. Bueno, vamos a por a mitad. Este outro gráfico un pouco expresa o mesmo, ¿no? Aquí, sobre todo, a idea das capas, de como, efectivamente, aínda que imos evoluindo en espacios antropolóxicos, estos se superpoñen, é dicir, non se trata de unha transición dun a outro como dun xeito consecutivo, ¿no? Sino que, por exemplo, como espacio das mercadorías, o capitalismo conserva o espacio burocrático e administrativo, ¿no? Que é un espacio moito máis antigo, ¿no? Ou como a agricultura, pois, de algún xeito sobrevive. Evidentemente, no espacio de coñecemento sobreviven todos estos, ¿no? O que hai que ver é como sobreviven e que potencialidade teñen, ¿no? En concreto, o espacio da Terra, ese espacio, digamos, primiseño, eu creo que cobra unha relevancia fundamental, ¿no? E dai ese rural imaginado como o xeito de reinterpretar, resignificar e revalorar este espacio, ¿no? O mesmo como tamén os cambios antropolóxicos cambian en relación co que poderíamos decir, por exemplo, bueno, é moi curioso aquí como Pierre Levy identifica, por exemplo, ese espacio da Terra co espacio do nome, ¿no? O espacio no que os indígenas teñen esa connotación do nome co cosmos, ¿no? Mentres que o espacio do territorio xa vería marcado por o apelido, progresivamente o espacio da mercancía estaría marcado polo oficio, polo emprego, e ahora, de novo, este punto no que de transición no que xa somos esa especie de identidades nómadas, ¿no? Esa especie de no que verdadeiramente o emprego e a nosa bueno, que entran en conflicto tamén con o noso emprego e o noso traballo, ¿no? Precisamente, esta creo que é unha das cuestións ben importantes, fundamentais para pensar como poder viver nun espacio relativamente productivo como é o rural, ¿no? E, bueno, termino rápido porque quería sacar outras cuestións que, si non, non me dá tempo para nada. Vale, sí, pero... Sí.
Gracias. Este último tamén en canto a técnicas, ¿no? Entonces, bueno, como o feito da interacción e digamos, hai tamén outra frase como moi significativa que era como pasamos dun medio de comunicación de masas a unha situación de multitudes conectadas, ¿no? Como a masa se resignifica, se particulariza e se singulariza a través do medio digital, ¿no? Como bueno, xa non é unha dualidade emisor-receptor a través dunha mensaxe, sino que a propia mensaxe, de novo, como paradigma informacional, se crea no propio medio e se vai articulando desde aí. Entón, ahora, bueno, por que como ver medrar a natureza? Que sentido tiña isto? Bueno, era un pouco a proposta de decir, bueno, e como podemos entender, entón, a posmetrópole, o feito de que estamos evoluindo ou saindo desa especie de espacio rural ou ese espacio que en Galicia concentrou moito, ¿no? o que era a vida urbana e metropolitana en pequenos núcleos, en que medida este novo paradigma nos pode servir para intentar tamén producir desde outro sitio, ¿no? Entón, creo que, por exemplo, un dos conceptos que había que pensar para poder plantexar algo así era, bueno, pois, que tipo de produción e de traballo nos espera, ¿no? O sea, que tipo de productividade podemos agardar. Evidentemente, ao mesmo tempo, hai unha crise evidente, ¿no? do que é o modelo urbano, industrial de producción, ¿no? Entón, que alternativa fronte a isto é o rural? E creo que aí unha das cuestiones, evidentemente, ben tamén fundamentais sería de que relación hai entre o manual e o cognitivo, ¿no? O sea, na nova produción que nos pode esperar, evidentemente, non é unha produción, creo, non podemos entender de un xeito exclusivamente manual, ¿no? Aquí saíron varios exemplos que me parecen moi interesantes, pero tampouco creo que con eso exclusivamente nos poda servir para entender unha sociedade de futuro, ou unha sociedade que poda integrar ambos ámbitos, ¿no? Por outra banda, o traballo cognitivo tampouco me parece que por si sexa suficiente, ¿no? O sea, un traballo máis urbano, máis cognitivo, tampouco nos podría servir. Bueno, todo isto, atopei un texto moi interesante que tamén cito, que é de Carlos Ferraz Sexto, a globalización como modelo de desenvolvemento territorial de Galicia. Non sei se está aquí incluso porque Fernando dixo que o coñecía ou non está, ¿no? Pero bueno. Concentración ou desconcentración. Aquí en concreto se plantexa a idea dunha Galiza como cidade xardín, ¿no? Que ven sendo un pouco esta idea de como reinterpretar ou resignificar o rural a partir do urbano, pero sin por elo esgotar o rural, ¿no? O sea, nin tampouco perder a óptica urbana ou a óptica de modernización, entre aspas. É un texto do 98, ¿no? Evidentemente, xa ten 20 anos, pero as cuestións que plantexan, moitas delas son atinadas. En concreto, se plantexa o dualismo, digamos, un pouco entre o que sería unha ruralidade interior e unha ruralidade máis periférica a través do eixo atlántico. Bueno, 2 minutos. Gracias. Vou sacar algunhas cuestións máis e xa remato. Entón, que tipo de mercados, economías poden fomentar un comercio local máis territorializado e regionalizado? Que tipo de produtos e que tipo de protocolos, ¿no? Tamén fundamental. Nos con algúns compañeiros que algúns están aquí, Silvia e Óscar, estamos a desenvolver tamén proxectos de criptomonedas ou monedas digitales, ¿no? As moedas digitales teñen tamén un potencial enorme, ¿no? Porque nos permiten relacionarnos dun xeito entre pares, que se di, nos permiten relacionarnos dun xeito no que a economía está vinculada tamén coa información e, evidentemente, desprendernos desa carga fiduciaria que son os bancos, no? Que paradóxicamente éramos cun mesmo sistema de creación de moeda e fiduciario pois desde os románs ou si te descoidas antes, no? Entón, bueno, moi vinculado tamén con esta mesa, como se pode isto? Claro, as criptomoedas, as moedas digitais, na medida en que engaden información, teñen unha componente local, sin por perder a súa capacidade global de interacción. É dicir, poden deixar un rastro de transacciones moi situadas que nos permiten pois adquirir información de que é o que está pasando na nosa comarca, na nosa comunidade, etc. ¿No? Entón, esta é unha pregunta que rescato do texto, que fai o propio autor. Son as economías familiares simbióticas rurais unha alternativa ao desemprego e a fuxida cara á cidade?
el suxire que quizá iso sería se permitisen un nivel de vida e benestar semellante ao que se poda topar nunha cidade, é dicir, acceso a servizos, disfrute de ocio e cultura, ¿no? Creo que son tamén cuestións moi pertinentes que están saindo aquí, ¿no? Hai un eido, hai aínda un eido con desenvolvemento relacionado, por exemplo, co turismo rural, o Camiño de Santiago en xeral, o patrimonio e a cultura galega, ou como enfocalo para que isto non se convirta nunha apropiación, explotación do mesmo, ¿no? Evidentemente, cando estamos falando dunha época post-industrial, estamos falando dun valor, sobre todo, cognitivo e cultural, ¿no? Entón, como poñer en valor a cultura, o patrimonio, o aspecto máis cognitivo e material, tamén vencellado co material, insisto, porque esa é tamén unha das cuestións fundamentais, ¿no? Que relación teñen eses dous tipos de productividade. Queda algo, digamos, por enfocar ou como podemos facelo para que pois non sei, para que ao mesmo tempo sexa rentable sin que sexa explotado ou apropiado ou idealizado, ¿no? Que ao final son todas partes un pouco da mesma operación, ¿no? E por que non se podería impulsar a urbanización desconcentrada no campo, evitando as grandes aglomeracións urbanas e buscando un hábitat harmónico das persoas coa natureza? Esta tamén é extraída do texto e entón, sí, ahora xa, xusto.